En Valladolid, un representante do Partido Popular de Galicia explicará ante o plenario as necesidades de Galicia en materia comunitaria e boa parte delas formarán parte do manifesto que será común a todos os territorios en España. Convén recordar que as competencias na Unión Europea teñen especial incidencia en moitos sectores produtivos galegos e, polo tanto, Galicia xógase moito nestas eleccións. O partido é consciente disto e pídenos que poñamos o noso coñecemento acerca dese asunto ao servizo do seu programa e do seu manifesto electoral. Como se poden imaxinar, é un privilexio e unha responsabilidade e dende hoxe xa estamos traballando nesas aportacións cara á Convención Nacional. Non será só un documento de compromisos abstractos,